Buen día a todos y a todas. Os leo los alumnos de cuarto, investigamos sobre Pablo Picasso. Expresemos una presentación que ahora vos hemos mostrado. Pablo Picasso fue un artista pintor que nació en España y que revolucionó no solo a arte, a pintura, a escultura, a cerámica y a dibujo, sino también a forma en lo que el público apreciaría a arte. Pablo Picasso foi o artista máis importante do século XX. Digo artista porque non só foi pintor, tamén foi escultor, ceramista, dibuixante e moitas cousas máis. Naceu en Málaga en 1881 e morreu en 1973 en Mouins, Francia, aos 92 anos. Seu pai, José Ruiz Blasco, foi profesor de arte e primer profesor de Picasso. Súa nai, María Picasso. Tivo dúas irmáns, Dolores e Concepción. Estos son o pai de Pablo Picasso e Pablo Picasso con súa irmá Dolores. Aos 10 anos trasladouse a Coruña, onde iniciou os estudos de arte. Alí pintou varios cadros. A Torre de Hércules, que la chamaba Torre de Caramelo, e Muchacha con pés descalzos. Ainda estando na Coruña, unha das súas irmáns, a máis pequena, púxose moi enferma. E Picasso prometeulle a Deus que se apuraba, deixaría de pintar. Como a súa irmá morreu, él seguiu pintando. No ano 1895, trasladase a Barcelona, onde estuda na Escola de Bellas Artes e sigue pintando. Estando en Barcelona, pintou a Praia de Barcelona. Máis tarde, estudará en Madrid, tamén na Escola de Bellas Artes. Empezará a ir ao Museo do Prado a ver os cadros dos grandes pintores que lle darán moita influencia. En o ano 1904, trasladase a París, onde coñecerá a moitos artistas e terá gran éxito. Pintou máis de 2000 cadros que se basan nestes museos. No de Barcelona, no de Málaga, no de Coruña. Estes museos só conteñen cadros de Pablo Picasso. Tamén hai cadros de Picasso noutros museos por todo o mundo, como París, Nova York, entre moitos outros. Aos 8 anos pintou o seu primeiro cadro. Chamoulle o pequeno pintador amarillo. Picasso tivo varios períodos que marcaron a súa carreira artística. Entre eles, período azul, período rosa, período cubista, período surrealista, período expresionista. A continuación, vamos a expoñer os diferentes períodos. Realizou obras nas que utilizou os tonos, case todas expresas de tristeza, dedas, amos, figuras alargadas de mendigos e personaxes da rúa. Finalista, quedan con bebé, las dos hermanas y niño con pelo de la mano. Picasso entra en un periodo más alegre, pinta escenas de payasos y circo, un colorido más brillante. Entre las suas obras destacamos Acróbata en Javier Barrequín, Autorretrato de Picasso y Acróbata sobre Mola. Etapa cubista. Picasso foi o creador do cubismo, xunto con Braque, que era un pintor francés. Nesta etapa, Pablo Picasso trata as formas da natureza por medio de figuras geométricas. Algúns dos cadros que pintou nesta etapa son Las señoritas de Aviñón, Autorretrato e Los tres músicos. No cadro das señoritas de Aviñón, ves as figuras femininas de frente e de perfil á vez. Cando os seus amigos viron o cadro, quedaron espantados. Entón, Picasso tuvo guardado durante 9 anos antes de atreverse a expoñelo ao público. O surrealismo. Picasso, nesta etapa, usa formas distorsionadas e representa a monstruosa mitoloxía. Estes son algúns cadros que pintou. Muchacha joven delante dun espejo, las tres bailarinas e o sueño. E como xa dixemos, tamén era escultor. As súas obras están feitas de fío e de láminas de metal, entre outros materiais. Período expresionista. Cando no período da Guerra Civil en España,
Picasso pintó uno de sus cuadros más famosos, el Guernica. Lo famoso es el rechazo por la guerra y el terror de la población durante un bombardeo aéreo de Alemania contra el pueblo de Guernica. Las vistas de Picasso no le gustaba un caso tan triste, por eso pintó uno de colores. Aquí tenemos un ejemplo feito por Leonardo de Cuarto. En 1949, Picasso dibujó a Juan Marapaz, con una rama de olivo no pico que es un símbolo universal. También investigamos sobre las curiosidades de Pablo Picasso. Algunas de ellas son que tenía muchos nombres: Pablo, Diego, Santiago, José, Francisco de Paula, Juan de Pumpicero, Remedios y Cristiano de la Santísima Trinidad, entre muchos otros. A Picasso gustaba el invento de usar tumbas y toros, por ejemplo, en estas noches. A su primera palabra fue señalando la vida.